Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a este domingo 16 de febreiro a esta hora galega, a 15x12 Radio Oriental. Temos un tempo nublado, 22 grados de temperatura hasta ahora, en Galicia 7 grados. Está, non chove, pero orballa, que é o mismo. O que aquí dicimos chirrimiri, non? Moi ben. Bueno, pois acompáñame Francis Queijo, que xa veu das vacacións. Moi bons días, Francis, como estás? Moi bons días. Bueno, estás un pouco moreniña, Un pouquiño, moi pouquiño. Por onde anduveches, Francis? Andive por Oeste, Paloma, ¿no? E por Punta Colorada. Moito turista, sí? Moitísimo, ben, pero moitos uruguaios. É caro? No. Un pouquiño máis, algunas cousas. Que che parece se o arreglamos con este tema musical? Me pareceme pois vamos. Estupendo. Todas as culturas, igual que as artes, máis que etiquetas para singularizarse, constitúen un instrumento ao servicio do ser humano. Ou, se se quere, son formas vivas e cambiantes para facer todas as cousas que sean necesarias na vida do ser humano. Por iso a cultura, amigos, desbota todo aquilo que non funciona, que é un obstáculo para o desenrolo cando atrae rasgos culturais alleos. Dende fai algún tempo, semella xerarse o relato de que o idioma galego non está tan mal entre a xuventude. Pero, por encima de isto, está o outro, que di que a xente non quere máis galego nas escolas. Expertos en sociolingüística como Enrique Monteagudo din claramente que o galego non poderá recuperarse sin o rol vehicular do ensino. Inda a pesares das boas intencións da Secretaría Xeral de Política Lingüística. Sin embargo, unha posible solución a este grave problema xurdiu en 2 colexios de Lugo. Cal foi esa idea? Formaron un programa chamado 21 días co galego para promover o emprego da lingua entre os alumnos, falando, cantando e actuando na vida social só en galego. O obxectivo era xerar un hábito de uso durante 3 semanas
en que solo se falase en galego. Nos non temos esperanza algunha de que eso aconteza, pero ainda así, pensamos que a iniciativa é todo un acerto. En teoría, os rapaces e rapazas falarán galego 21 días. Nos recreos, incluso donde non haberá obriga de facelo, pero fano. Pensouse que eso era unha atrapallada, pero dou os seus resultados. En menos de 5 días os rapaces estaban cantando, falando e xogando en galego fora da escola. Incluso nos parlantes dos móviles, como por un milagro, todos se comunicaban en galego. Xa sabemos que cando pasen esos 21 días haberá que poñer de novo os pés na terra. Pero o que aconteceu esa semana debería axudar a reflexionar sobre o fácil que sería salvar unha lingua dende o ensino. Xa sabemos que en 21 días, amigos, Galicia non vai a despertar do seu sono. Pero podemos dormir tranquilos pensando que non todo está perdido. Lonxe da terrinha, lonxe do meu lar, que morrinha tenho, que angustias me dão. Non te nego a bonitura degno desta terrinha, degno da terra alheia. Ai, quen te me dará na minha? Ai, meu alala, cando teu irei, jouças searas, cando vos verei. São as flores desses campos, florentas e bonitinhas. Ai, que na noite me dera, entre palhas e entre ortigas. Lonxe da terrinha, que angustias me dá. Os que vais para ela, com vos me levai. Os que vais para ela, com vos me levai. Os que vais para ela, com vos me Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Amigos, vostedes recordarán que no ano 2021 o Patronato da Cultura Galega decidiu dedicarlle o Día da Poesía Galega á poeta coruñesa Pura Tejero Núñez. Pura Tejero é licenciada en Historia pola Universidade de Santiago, traballou dando clases de idioma galego, pero tamén ocupou cargos de xestión na agrupación cultural O Facho, tan estimada e querida polo noso amigo Monterroso. No ano 2014 ganou o segundo premio do certamen de poesía en lingua galega con obras como Éramos deuses, Santa Herba Seca de Agosto. Non é a primeira vez que Pura está aquí nos micrófonos de sempre en Galicia, nin tampouco queremos que sexa a última, claro. Dende a Coruña natal estamos en contacto con ela. Moi bons días, Pura. Hola, bons días, Toni, encantada de saudarvos. Pura, como está o día hoxe na Ciudad Cristal? Está un pouco pingueira, moita pinga, porque está o inverno un pouco así aínda encima, entón está así medio nevoeiro. Pero, bueno, sempre unha cidade de moita luz, xa sabes, tienes ali Coruñés tamén, claro, é unha cidade de moita luz, e cambia constantemente de tempo, sí. Oye, Pura, Dime. esqueciume decir que ganaras tamén o premio de poesía Xoán Carballeira, co temario a elegancia... Bueno, si ese... A elegancia do Sí. século. Fálanos dese libro. Bueno, ese libro foi o respaldo que eu esperaba, porque decía, bueno, se me poño a escribir agora, pois que sexa respaldada por un premio, senón, pois hai demasiados, hai moitos poetas que fan moi ben. E para mí foi unha satisfacción pois moi grande encontrarme con un premio sendo o primeiro libro que sacaba publicado. Era un reflexo urbano, do mundo urbano sobre todo, profesión, xente que fai vida moi cotiá, era un libro, bueno, eu creo que eu estive contento con ela, sí, con el. E despois diso veu as obras de Ana en novembro, si non? queres conto así un pouco. Logo, a continuación, afrontei unha temática que me interesaba moito, que era o mundo de submisión da muller, o poder como forza inquebrantable, e para iso collín o marco escenario do Renacemento, porque me valía, porque era un momento no que había unha exhibición de poder, de luxo, de ostentación, que chocaba, pois, bueno, digamos, coa diferencia de clases tan grandes que había naquel momento, e que a muller era unha especie de personaxe que podía exhibir luxo, pero sempre un papel moi secundario. E desde aí facía unha crítica ao poder, ás clases dominantes e á posición da muller. Era moi diferente. Foi un libro, digamos que foi unha incursión, casi medio ensayo, medio conto, porque a través da vida dunha muller eu describía collendo como recordatorio eses libros que había das horas los libros de horas. Pois collía a primavera, a madurez da muller, o verán, o inverno, e a través do que ela conta e do que lle pasa, contaba moitísimas cosas, porque era un longo libro. E logo collín unha temática moi diferente no seguinte libro, que era Novembro. Pura, hai moita presencia da muller nos teus poemas. Sínteste realmente feminista, unha muller feminista? Eu síntome unha muller. E como tal muller, reivindico os valores que debemos de ter, e como me sinto unha persoa, pois quero os valores que teñen tamén os homes que son persoas. Quero que se respete a todas as persoas que teñen unha debilidade ou posición tamén inferior, dereitos de nenos, dereitos de maiores, dereito de homes máis débiles que outros máis fortes, e dereitos da muller que sempre tivo un lugar secundario, non? Bueno, en todo caso, sí, son feminista nese sentido, pero, bueno, sobre todo, son unha cidadá que reivindica plenos dereitos para todos. E así, e logo naceu Novembro, o seguinte libro, Novembro é un libro moi intimista, que escarba dentro dun mesmo, non así? Que busca, pois, a calma, a placidez, foron moi distintos. Sabes, Toni, ese poema de Novembro foi moi eloxiado pola Voz de Galicia, verdad? Foi eloxiado, sí, porque, pois sí, naceu sobre todo de Jana, porque Jana no segundo libro, Jana sentíase na madureza, sentíase realmente libre e realmente forte,
porque encontrábase viúda e encontrábase como que era que gobernaba nese momento o lugar un lugar de poder que tiña antes o seu home, non? E reflexiona fondamente sobre o seu espírito de persoa realizada nese momento, sin depender de ninguén. E a partir de aí, pois naceu así, esa cosa así melancólica, de calma, de paz, pero sempre de con fortaleza, de Novembro, Non caes na... E logo o toque humorístico, sempre meto un toque humorístico nos libros que escribo, é así unha maneira de defenderse das penas e dos sufrimentos diarios, distanciadores, non? Toni, quería felicitarvos porque tedes un homenaxe da Radio Galega en Montevideo. Sí. Moitos anos, non? Que sodes os primeiros en ter unha radio galega. Eso é, sí, o primeiro do mundo, o primeiro programa do mundo feito inteiramente en galego. Quería intercambiar, pois, tamén felicitacións para min e tamén para vos, por esa constancia. Claro que sí. Pura, como compaxinas a túa carreira de educadora coa túa carreira de poeta? Bueno, aí é complicado, porque non se poden facer dúas profesións ao mesmo tempo. Cando eu era moi nova e estaba metida naquele mundo do facho, de poetas, pintores e escritores, pois empecé a escribir e a mandar poemas e artigos, algún conto, incluso a revistas literarias. Pero logo, cando empecé a traballar, era difícil, porque escribir leva moito tempo, é un traballo solitario e un traballo duro. Tiven que deixalo, o sea que mandaba revistas. E cando me xubilei, dixen, pois nada, agora vou aproveitar. Se a cousa funciona, pois me lanzo, non? E efectivamente foi así como aproveitei o tempo e... Despois veu outro libro, Vestidos de Organdín, non? Esa tela blanca fina que se refire a primeiras comunións, bodas e eso, non? Sí, Vestidos de Organdín, ese vestido elegante, non? Que como organza, moi elegante. E ten moitísimos significados, porque é como... Pureza, é pureza, verdad? Sí, como lograr meta de algo, lograr unha cosa que se quere conquistar, algo que se quere lograr, a meta de cada un. E o Vestido de Organdí, sabes unha cousa tamén, ten unha cosa moi anedótica, porque os emigrantes galegos naquel tempo, que marchaban a América, a esas grandes metrópolis que hai americanas, non? Eu que sei, Montevideo, Buenos Aires, toda esta cosa, pois, cando chegaban ali para mostrar os seus que lles iba ben, vestíanse de organdí, mandaban unha foto aos seus daqui. E os daqui estaban contentos porque os veían tan elegantes que dixeron, triunfaron donde foron. Claro que sí. E ese era o sentido no? E mandaban, claro, iban elegantes naquelas cidades tan grandes, e en Galicia decían, que ben lles van vestidos de organdí. Bueno, así. É curioso, Pura, porque é curioso porque leva incluso a ilustración de Mon Lendoiro, gran amigo meu, de Carballo, un artista multifacético, non? Sí. Sí, eu quería ir con un traballo acompañada. No mundo da docencia se fan traballos sempre en colaboración, non varias. E tiña ganas de traballar con alguén e quería un dibuixante. E encontrei a Mon, que é un home tremendamente xeneroso, que enseguida me entregou, eu daballe textos, e ele enseguida me entregou traballos moi finos e moi ben realizados, que me gustaron moito. E van aí de portada do libro e no interior. Sí, ele vive en Carballo. Sí, vive en Carballo, sí. Que che parece o que está facendo os poetas a raíz partindo da poesía de, por exemplo, Darío Xancabana, que é un dos que máis traballa o sentido da terra xa. Tamén a Coruña ten a zona, por exemplo, da Coruña ten moi bons poetas como Rosalía Fernández de Rial, sí. Non? Paco Souto. Sí, moitos poetas. Ema Pedreira, que é unha muller moi premiada. Sí, claro que sí. Sí, moi grandes poetas. Xavier Seoane, a xeración toda dos 80. Home, se no meu 5 ou 6 me quedo
corta porque non podes obviar, pero é unha gran xeración de escritores e de poetas, moi activo sempre, moi activo. Ao redor de agrupacións culturais naceron en principio e despois, pois, bueno, grupos que nacen nos institutos, hoxe en día se traballa moitísimo a literatura, a escrita en galego e claro, todo isto tamén colabora que haxa xente que se dedica a creación. Tamén hai pintores, sí, pero unha creación poética, sí. Bueno, e logo por fin, pues, Vestidos Gandhi, pero sobre todo é un libro non de migración, é un libro que trata moito a problemática social e quizás esa un pouco máis, digo que de tono máis baixo que os anteriores, porque o mundo hoxe en día está un pouco máis decaído, problematizado, beso, non? Claro, E entón, claro. pois, o que escribe se encontra pois influenciado por o que donde vive, non? De iso que intermediario. E van aparecendo tamén espacios culturales, non, en toda Galicia. Por exemplo, hai que aroxar, como non, o formado Espiral Maior, por exemplo, de Miguel Anxo Fernambello, non? Fernambello, desde sempre, sí. Donde se dan conferencias, donde se leen poemas, donde, en fin. Sí. Hai espacios en Carballo e ten un espacio poético Fernambello, sí, e tamén Monlendoiro. O sea que, bueno, hoxe en día, sí, tamén, hoxe en día hai moitísimos lugares onde se ofrece cultura, porque naqueles momentos en que estábamos no facho, nos anos 80, 76, apenas había onde meterse, o sea que as agrupacións culturais xogaron un papel importantísimo e moi destacado, porque acollían a xente nova e a xente que estaba facendo algo que non tiñan onde manifestarse. E foi un gran traballo. Hoxe en día hai moitísimos locais que se ofrecen para galerías, salóns de Ateneos, hai moitísimos lugares en onde poderes ir. As mesmas librerías fan presentacións de libros e tamén de arte, o sea, en xeral, pintura. Hai moita vida, hoxe hai moitísima vida en Coruña, moita vida cultural. Pura, quenes son os que máis leen? Que lectores etarios leen a Pura Tejelo? Perdón, que? Que edades leen a Pura Tejelo? Que edades? Mozos, mulleres, xóvenes? Non o sei, porque a poesía sabes que é sempre un xénero moi especial, creo que é minoritario. Non a xente ten un pouco de medo en coller un versos e non entendelos. E tampouco debe ser así, porque claro, a xente que eu creo que a veces un pouco tamén a música a poesía ven sendo como a música clásica dentro dos xéneros literarios, non? Claro, requiere certo momento sentarte un pouco devagar, en silencio, ler varias veces un texto, porque é moi enriquecedor acabar entendendo un texto. Tu pode ter varias lecturas e pode chegar a ti dunha maneira, eu non digo sanadora, pero unha maneira moi relaxante e plácida, non? Dá certa calma. Eu tamén o decía o gran escritor Torneiro, Manuel Torneiro. Sí. Decía el, era un grande periodista e premiado, ¿no? Da gran xeración. Tamén de Coruña era Luz Pozo Garza, o sea que hai grandes escritoras, e Ángeles Penas, que está ainda escribindo. Bueno, pois decía ese Torneiro, que decía, non, ti deixame o libro a min, eu pola tarde séntome no sillón, poño unha luz de lampariña, poño a música de Bach e empezo a ler, decía él. Pura, que pensas cando leemos as estadísticas negativas que hai sobre o idioma galego? Pois penso que é un pouco tristísimo. É un pouco tristísimo porque o idioma, a lingua, é a creación propia, a que creamos a nosa auténtica lingua que creamos pois desde sempre, os que crearon os devanceiros. E aparte que esa lingua define cousas que hai neste país, ou nesta zona, ou nesta comarca, como queres chamar, e que só con ese nome son realmente definidas. Non valen outros sustitutos, por iso é tan complicada incluso a traducción. O sea que, se desaparece a lingua, desaparece moita parte de nós. Aí había que facer un grande esforzo, incluso traductor, porque hoxe en día non hai periferias,
Non hai con internet, ni con todos os medios. Ou se tires o centro do mundo e o teu redor xira todo o demais. E reivindicar o propio era realmente reafirmarse no que somos. Pura, sería fermosísimo que en esta mañán tan fermosa aquí en Montevideo gustaríanos que nos agasallaras recitando un dos teus poemas. Pode ser? Sí, claro, encantadísima, Tonia. Mas pedindo ti así un coruñés e un galego tan galeguista, eu encantada. Mira, vou coller un poema que sexa pola radio así, sin estar visualmente presentes, doado de entender. Entón vai falar dun banco que está situado nun lugar e que en certo momento el decide marcharse. A veces hai que moverse dos sitios, cambiar de lugar, cambiar de pensamento, tamén mudar, non? Evolucionar, é importante. E tamén pensar que non todo o que facemos non é tan trascendente, porque logo a vida segue igual. Chámase O Banco. Bueno, Toni, vémonos entón. Mira, dice... O banco está no xardín, á beira da plantación de crisantemos. Os rapaces marcan o territorio, pintan unha marca, esmagan as margaridas xigantes. Leva moito tempo mirando como branquean as amendoeiras e se empoleiran os cabalos sobre o mesmo vendaval de nubes. Onte mirou devagar o rostro da xente que medrara o amparo dos seus brazos. Sabía dos seus íntimos pesares, o que gardan no fondo dos seus petos. Recoñeceuse intercambiando co dique do ancoradoiro un acuse raro de reproches. Lembra a súa chegada, a nena branca e a boa das pombas. A inmediata noite de zapatos usados, os xornais engurrados, coa portada de noticias caducadas, a madrugada bañando coa espátula fría do estaño. Unha máquina concentrábase no seu armazón de latón e devolvía con estrondo unha chocolatina. E o banco foise un día. Recolleu os trastes, as baldas gastadas, as pernas hinchadas polo reuma. Tiña un longo embarazo de anos mirando os confins. Brilláballe a meniña do ollo. Anosaba o deixar o lugar no que medrara, mais viríalle ben un cambio de lugar. E os crisantemos foronse cando as amendoeiras abriron a flor. Qué bonito, ¿no? Qué precioso, precioso, muy entrañable. Pura, sabes que na radio o tempo é ouro, verdad? Termínase o noso tempo de entrevista, mándanos un saludiño a todos os galegos que vivimos no Uruguai e máis en Argentina. A todos os galegos, porque sodes encantadores, tedes un traballo impagable, incluso teño xente en Argentina, como Manuel Corralvide, que tamén da zona da Ribeira Sacra, que mando, pois está aquí recordo, sei que é un gran difusor da cultura galega tamén na radio, a vos, a todos os patronatos, e un cariño moi grande pola atención que tivestes en chamarme, e que quedo ademais a vos o dispor para comentar ou falar cando queirades, Toni. E parabéns por esa continuidade na radio galega. Gracias, Pura. Gustache Xavier Díaz? Claro que sí, moitísimo. Pois vamos a escoitar Cantiga da Montaña, de Xavier Díaz. Sí, señor, gracias. Un biquiño para ti, Luz. Para ti, gracias. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo, porque non digan teus pais que de amor este pretendo. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo. Dende aquí
aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente, e non chego do dicir o que o meu corazón sente. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente. Neste lugar pequeno, amores hei de encontrar, ou no pico, ou no fondo, ou no medio do lugar. Neste lugar pequeno, amores hei de encontrar. Pola lúa, saudades, polas estrelas do céu, memorias que te regales. Polo sol mandoche cartas, pola lúa, saudades. Bueno, amigos, vamos agora cas novas que nos chegan dende Galicia. Recordelles que se está a chegar o día de Rosalía, verdad? E será un día grande, verdad, Francis? Será o día grande porque as programacións para celebrar o día de Rosalía de Castro, o vindeiro domingo 23 de febreiro, amosan un ano máis a forza que ten esta data. Xa está todo preparado para a homenaxe á escritora na Casa Museo, xestionada pola fundación que leva o seu nome en Padrón. Os festexos comenzarán en Santiago e seguirán en Padrón con cabezudos polo centro da vila e degustación do caldo da gloria, primeiro polos locais hosteleiros de Padrón e pola noitiña na Casa de Rosalía con Alberto Carou, cociñeiro de Rianxo. Nesta edición de 2025, Marga Doval é a persoa encargada da redacción do manifesto da Asociación de Escritores en Lingua Galega, que será lido no acto central do Día de Rosalía de Castro no Panteón de Galegos Ilustres en Santiago de Compostela. Outra noticia, a Catedral de Santiago explica en vídeo a restauración do Botafumeiro. Un vídeo documental de 15 minutos explica o proceso polo que se restaurou no pasado ano 2024 o mecanismo do Botafumeiro, amosando en detalle as actuacións que se desenvolveron nesta peza deseñada no século XVII. O vídeo explica o funcionamento do sistema composto por 2 tambores e un eixe que facilita o movimento pendular do gran incensario. A través de entrevistas con arquitectos, técnicos e artesáns que participaron no proxecto, o vídeo repasa os labores que foron necesarios para a posta a punto do Botafumeiro. Ao inspeccionar a peza, detectáronse danos na estrutura metálica que sostén o Botafumeiro no seu voo, ademais de folguras, fendas e desaxustes no mecanismo, nalgúns casos provocados polo roce da corda que se emprega para provocar o movimento. Bueno, Compostela acolle as actuacións de mozos virtuosos da música clásica. O prestixioso concurso internacional de música clásica Golden Note, a nota de ouro, fundado no ano 2017, é un dos certames máis relevantes do ámbito musical en Austria.
O concurso chegará por primeira vez a España o próximo 22 de febreiro, grazas á colaboración entre o Concello de Valga e o Centro Superior de Música de Galicia, convertendo a nosa comunidade no centro da música clásica da mocidade. O evento promete enriquecer a escena cultural galega ofrecendo unha xornada de gran nivel artístico. Bueno, os finalistas dos premios Mestre Mateo. No Salón de Plenos da Deputación de Pontevedra anunciáronse as candidaturas finalistas da 23ª edición dos premios Mestre Mateo, onde a serie Rapa e as películas As Neves, Honey Moon e máis cuñados reúnen o maior número de candidaturas. En total, concorren a estes premios 199 obras e 536 profesionais, pero a serie Rapa, producida por Portocabo, será a produción máis votada polos académicos, con 18 candidaturas, empezando pola de mellor serie de TV, que comparte coas producións de Vaca, Clans e o Circo dos Raparigos. Bueno, dicíalles que en Santiago de Compostela está chovendo, pois, como di Teixadura, se chove, que chova. Ei, ven o vento do marei, ven o vento mareiro, ei, ven o meu queridinho vestido de mariñeiro, ei, ven o vento do marei, ven o vento mareiro, ei, ven o meu queridinho vestido de mariñeiro, se chove, deixa chover, se ormalla, deixa ormallare, por máis que chova e vente, de ti non me lle apartare, se chove, deixa chover, se ormalla, deixa ormallare, por máis que chova e vente, de ti non me lle apartare. Saltar unha sardiña, mariñeiro, sigue o mare, bota della traíña. Pasei pola ponte abaixo, vi saltar unha sardiña, mariñeiro, sigue o mare, bota della traíña. Se chove, deixa chover, se ormalla, deixa ormallare, por máis que chova e vente, de ti non me lle apartare. Deixa chover, se ormalla, deixa ormallare, por máis que chova e vente, de ti non me lle apartare.
Bueno, amigos, agora Francis Queijo traenos as novas da colectividade. Están aberta a convocatoria das BEME, as Bolsas de Excelencia para a Mocidade Exterior, becas para cursar un máster en calquera das 3 universidades galegas. O prazo para solicitar esténdese ata o mes de abril. Ajá. Tamén temos que dicir que Puntogal e a Real Academia Galega convocan o 8º concurso de microrelatos. Teñen que ser historias de ata 200 palabras en las 3 categorías infantil, juvenil e adultos. E o prazo vence o 28 de febreiro. Así pois que a escribir rapidiño. Claro que As sí. bases están en relatos, na página web relatos.gal. Pénsenos unha romería, non? Temos que anunciar unha romería no Centro Gallego de Montevideo, no Polideportivo, que será o día 9 de marzo, domingo 9 de marzo, desde as 11 horas. Alí estarán grupos de baile, cantareiras, bandas de música e a sorpresa final será a presencia virtual, porque él está en Galicia, de Xavier Díaz, que intervendrá tamén na romería. Así pois que o día domingo 9 de marzo, gran romería no Polideportivo do Centro Gallego. Fálame máis de Xavier Díaz. De Que máis Xavier temos? Díaz temos tamén outra que é anunciar que, como xa o vimos facendo, é anunciar que estará en Montevideo nun único recital que será na Sala Citarrosa, e as entradas están á venda por Ticantel. Oxe, Francis, na Voz de Galicia, ven unha entrevista estupenda ao noso querido amigo Xan Leiras, pero tamén o Faro de Vigo, no seu momento, adicoulle unhas palabras moi loubosas hacia esa exposición que se chama Memorias Gravadas, 807-36, deste estupendo amigo de sempre en Galicia. A obra gráfica de Xan Leiras, co título, como lles dicía, 836 Memorias Gravadas, pódese contemplar no Museo de Gravado de Arte en Ribeira desde o pasado 7 de febreiro. O título da mostra evoca o número da causa por rebelión instruída contra os avós maternos do artista, Flora de Dios Rodríguez, traballadora da conserva, e Agustín Leira Fernández, carpinteiro de Ribeira, condenados a 12 anos e un día por rebelión pola súa resistencia ao levantamento franquista de 1936. Contame máis. Os gravados sobre simple papel de estraza poden ser entendidos como unha recreación contemporánea dos bellos, descoloridos e maltratados documentos que por miles e arquivados en vetustas estancias foron instruídos polo franquismo contra o conxunto da cidadanía, sinala Leira, que escenifica esta etapa histórica e as súas traxedias con diferentes técnicas de estampación e un notable resultado estético. A exposición ten detrás un amplo traballo de documentación, faceta na que Xan Leira é especialista, e ofrécese complementada cunha coidada publicación a modo de dossier con un amplo tratamento gráfico e textos de Adolfo Pérez Esquivel, Luis Antonio Pérez Barral, Joan Pastor Rodríguez Santamaría, Carlos López Bernardes, Nelson Goyanes, Leonardo Rial e o propio Xan Leira. Bos Aires figura entre os próximos destinos desta barricada cultural e tamén podería recalar no Uruguai. Pois aquí esperamos con moito cariño, moito interés, verdad? Claro que sí. Xan, acórdate de nós, acórdate de nós. Agora vamos polo patronato, non? Importante o Día de Rosalía. Temos o Día de Rosalía, que será o luns da semana seguinte, non mañán, non? O luns 24 de febreiro. Porque o día 23, que a verdadeira data do nacemento de Rosalía, caeu en domingo. A actividade será polos camiños de Rosalía. Ese é o título, porque falarase dos distintos lugares nos que viviu Rosalía ao longo de toda a súa vida. Que ben. Eso vai ser a 7 da tarde o luns 24 de febreiro. Pero o 23, que é domingo, teremos aquí a Xosé María Monterroso de Besa falando sobre Rosalía, tendo unha conversa comigo aí falando sobre Rosalía. Estará estupendo, verdad? E falando de Rosalía, por que non poñamos algo de Rosalía? Claro que sí.
Contame, anúnciamo. Anuncio, che vamos ter Adiós Ríos, Adiós Fontes por Amancio Prada. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras do lugar, campaniñas timbradoiras da igrexiña do lugar, amoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, camiñiño santro millo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nastín, deixo a aldea que conoso por un mundo que non vin, deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero quen pudera non deixar. Adiós, adiós que me vou, erviñas do Campo Santo, donde meu pai se enterrou, erviñas que biquei tanto, terriña que nos criou. Se sollan lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar, para min hai coitadiño, nunca máis han de tocar. Se sollan lonxe, máis lonxe, cada bala dá un dolor, voume sollos sin arrimo, miña terra, adiós, adiós, adiós. Tamén queridiña, adiós por sempre quizais, digo cheste adiós chorando dende a beiriña do mar. Non me olvides queridiña, si morro de soidás, tantas leguas mar adentro, miña carsiña, meu lar. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos, non sei cando nos veremos. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, vamos a falar hoxe no noso corruncho do Día dos Namorados, o Día do Amor, o Día de San Valentín, o Día de Cupido. Algúns xa non estamos para trotes, pero o amor non sabe de edades. Hai moitas formas de amar e todas son bonitas. Hoxe, no noso corruncho, San Valentín. O pasado venres 14 de febreiro celebrouse o Día de San Valentín, un día dedicado á celebración do amor, como ben dixo Toni moi poéticamente, e como acontece todos os anos, millóns de persoas no mundo enteiro gastaron moitísimos cartos en agasallos, ceas e escapadas románticas. Nalgúns países, as vendas de flores e chocolates dispáranse, xerando ingresos millonarios para a industria do comercio e da gastronomía. En Galicia, o detalle clásico que nunca pasa de moda é a rosa vermella. Esta flor continúa sendo símbolo predilecto que o home obsequia a súa parella para expresarlle o seu amor. Pero todas as parellas no mundo teñen algo en común que
celebrar o día de San Valentín xuntos. O máis frecuente é cear, xa sexa na súa casa cun menú especial ou nun restaurante moi ben escollido. Neste 2025, na cidade da Coruña, locais gastronómicos de moda xa non tiñan lugar 10 días antes da data. O 90% son mesas para parellas, expresaron nun restaurante moi conocido, moi solicitado. Entón, os que se retrasaron tiveron que improvisar nos sitios que non aceptaban reservas. Aínda que hoxe o día de San Valentín está fortemente ligado ao intercambio de agasallos, cartas e demostracións de afecto, a súa orixe remóntase a tempos antigos, cando as festividades tiñan un carácter moi diferente. Desde a súa vinculación cos mártires cristiáns ata a súa evolución como fenómeno cultural e comercial, o día de San Valentín atravesou transformacións que o converteron nunha das festividades máis populares a nivel global. Pero, realmente sabemos que significa exactamente o día de San Valentín ou celebrámoslo únicamente como excusa para poder ver como llas enseñas a miña media laranxa para expresar todo o seu amor cara a min? Vexamos a continuación, amigos, a historia que se esconde detrás de este acontecemento, a súa orixen, a súa época do Imperio Romano. Segundo conta a lenda, San Valentín era un sacerdote que, cara ao século III, exercía en Roma. Gobernaba entón o emperador Claudio II, que no ano 268 decidiu prohibir a celebración de matrimonios para os mozos, porque, na súa opinión, os homes casados non facían bons soldados, contrariamente aos homes solteiros, sen familia, que eran moito mellores soldados xa que tiñan menos ataduras. Mais os novos noivos seguiron acudindo a un santo, un sacerdote chamado Valentín, secretamente, para recibir a benzón do seu matrimonio. Valentín considerou que o decreto era injusto e desafiou ao emperador. Celebraba os matrimonios en segredo e de aí popularizouse que San Valentín sexa o patrón dos namorados. O sacerdote, despois de casalos, regaláballe flores. Decatado o emperador destas bodas, mandouno encarcerar. O sacerdote foi detido e prendido, e durante o seu cautiverio, Valentín vinculouse e fixo amizade con Xulia, a rapaza do seu carcereiro, unha moza que era cega. O carcereiro quixo poñelo a proba. Retouno a que devolvese a vista a súa filla Xulia, que nacera cega. Valentín aceptou o desafío e a rapaza recuperou a vista. Este milagre realizouse exactamente despois de ofrecerlle unhas follas con forma de corazón e coa seguinte mensaxe: do teu Valentín. Pero igualmente Valentín seguiu preso. Morreu mártir, decapitado en Roma o 14 de febreiro do ano 270 e enterrado na Vía Flaminina, onde se lle volveu a facer culto. A moza Xulia, agradecida ao santo, plantou un almendro de flores rosadas xunto á súa tumba. Por iso é polo que o almendro é símbolo de amor e amizade duradeiros. Cando mirei para os prados, axiña da miña aldea, enchime de aquel vento que era da miña terra. E foi o chegarme adentro cando acordei que era o que me dera a vida e tiña que devolver ya. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosa
rosas mesturada con folerpas. Soa quedou sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimoela, esta bella e con enrugas. Fun o primeiro en fuxir, deixando que aquela terra recollera lluvia e sol e noites de lúa chea. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas mesturada con folerpas. Soia quedou sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimoela, esta bella e con enrugas. Parei o tempo de noite, eu quería na máis vela, e sementala de vaguas pra despois volver unela. Xa non teño moito tempo de deixala como era, verde cheiña de rosas mesturada con folerpas. Soia quedou sen axuda, sen que ninguén a quixera. Chorou, berrou, dimoela, esta bella e con enrugas. La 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 la, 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 la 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 Francis, temos 2 minutos para repasar a xenda da colectividade. O primeiro é decirlle a nosos ointes que o vindeiro domingo 23 estará o noso amigo Xosé María Monterroso de Besa falando na nosa audición aquí en presencia de Rosalía. E así pois que lembrade que tedes que escoitalo. Tamén temos que dicir que o día 9 de marzo será a gran romería no Centro Gallego de Montevideo, no Polideportivo da Avenida Italia, con cantareiras, grupos de música e Xavier Díaz desde Galicia. Tamén lembrade que o día 13 de marzo vai estar en un único recital o gran músico galego Xavier Díaz na Sala Cita Rosa. As entradas xa están á venda por Ticantel. No que ten que ver co noso patronato, o luns 24 teremos o día de Rosalía coa actividade polos camiños de Rosalía, onde falarase de todos os lugares onde Rosalía viviu ao longo de toda a súa vida, que lamentablemente non foi moi longa. Despois en marzo teremos a presentación dos cursos o día 12 e o día 14 teremos a presentación do libro sobre a emigración de Yolanda Díaz Gallego. Moitísimas actividades para os próximos meses. Bueno, foi todo por hoxe, entonces, amigo. Volvemos o domingo ás 9 da mañá aquí en Sempre en Galicia, Ata domingo que ven. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.